Imos coa información deportiva. A Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro vence o filial do Victoria e xogará o título da Primeira División no último encontro ante o Orzán. Os dos primeiros clasificados da Liga pecharán a competición en Vista Alegre. Penúltima xornada da Primeira División Feminina, novo triunfo da Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro. As boirenses non podían fallar ante o Victoria Fútbol Clube para chegar vivas á última xornada na loita polo título e non erraron. Vironse as caras cunhas rivais que non lle puxeron fácil, pero finalmente os 3 puntos foron para Boiro. Tamén venceu o Orzán o Sporting Cambre, polo que boirenses e coruñesas, segundas e primeiras, xogaránse na última xornada o título ligueiro. O conxunto dirixido por Miguel Ángel Ramos chegou a este decisivo encontro ante o filial do Victoria logo da derrota sufrida na Copa do Sar, pero sabedor de todo o que estaba en xogo. Saltaron coas ideas claras o verde municipal do Sergas e rapidamente se fixeron co control do esférico. Antes de cumprirse a primeira media hora de xogo, as visitantes puxéronse por diante, logo do tanto de Laura Soto. As boirenses xeraron máis ocasións, pero no 40 as compostelas igualaron o choque. Na segunda metade, o Boiro seguía domando o coiro, dominio que nesta ocasión sí que se transformou en goles. Antía González rompeu o equilibrio no 51 e no 62 Carla García sumouse á lista de goladoras para poñer a 1-3, despexando o camiño cara a victoria. Tamén contribuiu Nerea Lago ao anotarse o 1-4 final no 90. Gran triunfo da Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro, que ten nas súas botas facerse co título de Liga. Non será doado, xa que o seu rival polo primeiro posto, o Orzán, ven amosando o seu gran nivel ao longo de toda a campaña. As boirenses contarán coa roupo da súa afección e coa confianza de ter superado as coruñesas no duelo da primeira volta. Saben que nesta ocasión será diferente, pero soñan con volver a vencer para proclamarse campeoas de Liga. En 90 minutos decidirase a Primeira División Feminina. O domingo ás 12 da mañá disputarase este partido clave entre o Escola de Fútbol Municipal Concello de Boiro e Orzán, no que se coñecerá o primeiro clasificado desta campaña.